Ricardo Carballo naceu na cidade de Ferrol o 30 de outubro de 1910. Era o primoxénito de Gabriel Ricardo e María Dolores, que tiveron 5 fillos máis. A súa nai aprendeulle a ler usando as páxinas do xornal. O ensino primario realizouno en Ferrol, nunha escola da Rúa Magdalena, e despois nun colexio dirixido polo escritor Manuel Comellas. O bacharelato fixo por libre, realizando exames en varios institutos. En 1931 rematou a carreira de Dereito na Universidade de Santiago, coa cualificación de sobresaliente, facendo os 5 cursos da carreira en só 4 anos. Foi encargado de pronunciar o discurso de inauguración do curso 1930-1931. Ao chegar a Santiago, entrou a formar parte do Seminario de Estudos Galegos, creado en 1923 co obxectivo de estudar e divulgar o patrimonio e a cultura galega. Neste grupo, Ricardo chegaría a ser conselleiro e secretario xeral. En Santiago realizou o servizo militar obrigatorio. Uns anos despois, en 1936, participou na Guerra Civil contra os militares golpistas e defendendo a República. Foi detido e condenado a 12 anos de cárcere, dos que só cumpriu 2. Ao voltar a Galiza, entrou a traballar no Colexio Fingoi, de Lugo, onde estivo como profesor e conselleiro delegado durante 15 anos. Coordinou o Centro de Estudios Fingoi, que publicou libros en galego. A xente da Barreira é a primeira novela en idioma galego publicada despois da Guerra Civil. Publicouse en 1951 pola editorial Bibliófigos Galegos. Na novela contase a historia dunha familia fidalga rural, os Frade de Iris. As pitas baixo a choiva narra un feito que lle aconteceu a Ricardo cando era neno e intentaba meter as pitas no galiñeiro para que non se mollaran. Ao final, acaban todos pollados. O relato foi publicado na revista Lar no ano 1952. En 4 pezas, publicado pola editorial Galaxia en 1971, recóñense obras teatrais de Ricardo Carballo. A farsa das zocas, unha destas pezas é quizáis a máis coñecida e representada, e está baseada nun conto da zona de San Sadurniño. Os contos populares da provincia de Lugo foron recollidos polo profesorado de primaria dos beizos da rapazada dos seus colexios e publicados polo Centro de Estudos Fingoi. A primeira edición, en 1963, constaba de 300 contos. Un dos máis coñecidos é o conto do galego e andaluz, ou o andaluz e o galego. Polo vou contar. Unha vez era un andaluz e un galego que ían xuntos no tren, meténdose pullas un ao outro, e o andaluz díxolle ao galego: en mi tierra vi un repollo tan grande que ocupaba unha extensión de 4 kilómetros cuadrados. Entón dixo o galego: pois na miña terra están a facer unha caldeira tan grande que traballan nela 100 latoeiros e non se sinten uns aos outros golpear cos martelos. E para que iban a ser unha caldeira tan grande? Para cocer o teu repolo, contestou o galego con moita retranca. Entrou a traballar como profesor no Instituto Rosalía de Castro de Santiago en 1965 e en 1972 aprobou as oposicións á Cátedra de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Compostelá, converténdose no primeiro catedrático desta especialidade. En 1966 aparece, publicada pola editorial Galaxia, a primeira edición da súa Gramática Elemental del Gallego Común, un material didáctico inexistente neses anos e que sería reeditado 7 veces. Gramática Elemental del Gallego Común, escrita por Ricardo Carballo e publicada en 1966, estaba dirixida ao alumnado da universidade e ao profesorado de primaria, que daquela non tiñan unha gramática no noso idioma. Ricardo está considerado como o ideólogo do reintegracionismo, unha corrente lingüística que defende que o galego é unha variante do portugués
e propón o uso dunha grafía baseada na normativa portuguesa. A novela Escorpio publicouse en 1987 por Sotelo Branco Edicións e acadou o Premio da Crítica de Narrativa Galega dese mesmo ano. O texto contén numerosos elementos autobiográficos do propio Carballo Calero. Por exemplo, este relato. Pasamos estes primeiros días de verán na casa de cabana, á beira do mar. Papá e a súa xente non chegarían ata o próximo mes. Artur pasa moitos días connosco cando o servizo lle permite. Os nenos medran sanos. A cociñeira e a neneira quérennos moito. Eu vou moitas veces ando Peirao a acompañar a Artur cando colle a lancha para Ferrol. E Felicia leva ao neno menor no colo e ao maior na man. Voltamos as dúas mulleres e os dous cativos respirando vento mareiro e algunhas veces subimos ao souto de San Antón e ali estamos ata a hora do almorzo.